pois esta veciña dicíame, era unha muller así, que non tiña home, nin fillos, unha tristeza. E mirábame así como dicindo, como a ti, pero sin decirmo claramente. Berro Bambán presenta Mulleres que viven soas. María é a casa consulta. Empecé a vivir sola, sempre por cuestións de traballo, de ter que ir a traballar a algún sitio, entonces pues, me pasou con Canarias ou en Portugal, pero en Canarias foran uns meses, en Portugal sí que foran anos, entonces ir a traballar de enfermeira, entonces tiña que buscarme un sitio e foi as miñas primeiras experiencias vivindo soa. E aquí empecé a vivir soa cando volvín de Portugal. En Portugal estuve en casi 4 anos vivindo soa. Ao virme pa aquí, vin primeiro a este piso, que era a casa familiar, pero que xa non vivía ninguén. Aquí foi onde vivín a miña adolescencia, por así decirlo. Vin con... Estaba a piques de cumplir os 14 anos e hasta que me fun de casa, hasta que me independecei. Me afinquei aquí e logo me fun a vivir aí ao monte, cerca de casas novas. Que pasa? Que despois aí en No Pedroso, en San Ignacio do Monte, que como se chama o sitio no que vivía, estuve, nada, mellor 2 anos, ora non me lembro ben, vivindo soa, e cando iba a deixar o sitio, unha amiga me propuso, iba a deixarlo por rollos económicos, en plan, non podo seguir vivindo soa, entonces unha amiga me propuso compartir. Con esta amiga e a persona coa que máis tempo convivín, sin ser os meus pais, por así decir, os tivemos 10 anos vivindo xuntas. E de ali... Foi cando me vin para aquí e debo levar xa, pois o mellor era para estar como moito 2 ou 3 anos, este era un rollo transición total, porque eu traballo aquí, entón era ir a vivir onde traballo. E dixen, nada, 2 ou 3 anos que o que quero irme ao monte e levo, creo que 7 anos aquí, ya me pasé en mogollón da conta. E te conto todo isto porque para min foi moi significativo de estar vivindo soa en Portugal uns anos e despois aquí, esa época no medio, vivindo con esta amiga, foi un golpe de consciencia tremendo do que me supoñía vivir soa e volver a compartir. Eu sabía, cando ela me propuso e aceitei, eu estaba en plan, creo que isto está guai, que levas tempo vivindo sola e que ora necesitas volver a compartir porque te va a axudar a evolucionar mogollón. E foi así, pero foi consciencia de darme conta de todas as manías e todas as cousas que tiña de vivir soa. A soidade tamén te dá moitas cousas, non? Para min sí que é un pouco como... Tamén sempre traballei consciente, sempre traballar de ou de enfermeira ou de non sei que, ou de non sei cuánto e sempre... O salir moito rollo social, chuchuchu, aquí en este rollo, entonces chegar a casa, a miña casa, era como unha islita. Para min vivir soa era como ter o meu sitiño, o meu recunchiño de paz e de tranquilidade. Nesta sociedade en xeral que é moito estímulo todo o tempo, ¿no? Todo cousas, chus, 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 e é como... Bueno, non sei, séntame ben estar a veces soa, vamos, gustame moito a música e non sei que, pero incluso, vamos, teño estado moito tempo de nin radio, nin silencio. E creo que é importante poder estar soa e estar ben, que non sea un castigo, un sufrimento ou un trauma, non? A min gústame a soidade, aprecio moito. Teño ese punto un pouco ermitaña, por así decirlo. Que... E, bueno, se isto fora nunha aldea, se tivera un cacho de terra e tal, sería feliz. Porque me dicen, encima nunha aldea, vas estar ali soa, tú queres irte ao campo, pero tú... Pero tú non me coñecedes, eu feliz, aí coa terriña. Eu non estou soa, teño as miñas plantas. Ese tipo de... A xira, claro, agora... Antes tiña unha gata que morreu de velliña, bueno, morreu por un cancro, pero era moi velliña, e ora coa cadela, pois, tamén, bueno, aparte a cadela, tens que salir, claro, con ela, e é verdad que socializas de outra maneira. Socializo mogollón, non necesito socializar máis, pero de outra maneira, te fala moito máis xente que non coñecías
descubres moitas cousas. Bueno, e a xente se te acerca, ou non sei que, outra xente con cans, e eu xa coñecía moita xente pola zona, son de aquí, de toda a vida, pero é verdad que foi como se entrara noutra capa, noutro, como se entras en outra intimidade, tamén a xente te fala, falas moito máis e a xente te fala tamén moitas cousas, te empezan a contar e a través do convivio falan dos cans, pero a partir de aí falan de las mesmas, ao final, non? E sí, sí, me sorprendeu moitísimo, moitísimo eso, porque aparte é todo tipo. Eu dicía, aquí no parque, co rollo perruner, nos xuntábamos aí, non había clases, porque a xente que lle gusta estar con un can, aprecia os cans, ou así, por exemplo, non? Con este exemplo. Entón estaba la máis pija del barrio con el máis costras, sabes? O que, ah, mira, ese que pintas tal, con este rollo se xuntaba todo o mundo ali. E a verdad que ten ese punto chulo. Eu traballo e recibo a xente na casa. Se fora a teletraballar, pois sabes, pode estar de calquera maneira, pero recibo xente, é un traballo no que é importante que o espacio teña como unha certa neutralidade, sabes, non podo ter fotos da miña vida por aí, nin cousas persoais. Eu, ao principio, con estas cousas son un pouco extremista no sentido de nada, ni un pelo meu por aí, non pode ser, non pode haber nada por aí. Eu sempre digo, eu teño o modo consulta e o modo casa. Ora, por exemplo, este sitio no que estamos é o modo consulta. Hai cousiñas, hai cousas miñas, pero bueno, non hai nada que digas, ai, mira, non está tan neutro como tiña ao principio, si que eu fun facendo un pouco meu, pero no, eu non tería isto así se eu vivira, se non traballara aquí, estaría de outra maneira, non? Entonces, modo consulta é este rollo neutro. Hoxe, que agora teño fin de semana e tal, pois agora porque aínda non tuve tempo, entre que acabei de traballar, fixen de comer e tal, pero estaría a camitada de xira por ali, as miñas cousas por ali, un montón de roupa de colada ali metida, seguramente o tendal polo medio, xa sería máis persoal, máis casa, o cepillo de dentes no baño, que o baño está tamén. E ao principio dicía, joder, que é como vivir nun hotel, estar aquí, traballar aquí, recibindo xente, isto estaba montado, pois eso, como un espacio para recibir xente, que está, non sei que, con esa comodidade. O virme aquí, eu sentía, digo, é como vivir nun hotel, sabes, que é como moi aséptico, moi, e me faltaba un pouco esa sensación de fogar, de eu quero un fogar tamén. Entonces, eso, ao principio me costou un pouco máis, ahora xa o teño máis integrado e xa non é, xa non noto tanto esa separación, xa non me noto nun hotel, por así decirlo, xa non é tanto iso, pero sí que é verdad que sigo tendo modo consulta, modo casa, e que o espazo non é como se eu vivira sola aquí, se eu vivira estaría de outra maneira.